Eu sou Josu Echevarría. Quero dar a conocer unha romanza del escritor portugués José Saramago. El libro tiene el nombre de Alabardas. Es una pequeña historia, solo son 30 páginas que Saramago dixo antes de morir en 2010. El libro consta de 30 páginas, 30 apuntes preparados para facer o último romance que tenía previsto hacer. Conta a historia dun home que trabasa en unha fábrica de armamentos e que forzase a preparar unha sabotaje, a facer unha sabotaje e unha investigación dentro da fábrica de armas a proposta de la súa exmuller. O libro tiene ilustrações de outro famoso escritor, outro afamado escritor, el alemán Günter Grass.